A valoración que facemos desde a CIGA desta sentencia é positiva porque, en primeiro lugar, cuestiona que o Estado español se poida exercer de forma democrática o dereito á protesta. E tamén é un cuestionamento en toda regla a esta obsesiva idea, a esta sacralización que se fai da Constitución española e da unidade de España, que leva a situacións como as que, precisamente no que ten a ver con seus símbolos, símbolos en todo caso dados a ditadura franquista, faise un absoluto incondicional que arrolla calquer dereito humano, calquer dereito a liberdade de expresión, calquer dereito de participación democrática, non? En segundo lugar, estamos falando de que é unha sentenza que cuestiona tamén e que significa un descreto evidente para o sistema judicial español, empezando polo xulgado do penal de Ferrol, continuando pola audiencia provincial, pero tamén polo propio pleno do Tribunal Constitucional, pero un tribunal europeo de dereitos humanos que, bueno, de alguna forma, o que fai con esta súa decisión é corrixir unha actuación do noso punto de vista desproporcionada que tiña unha intención clara, que era e é perseguir e criminalizar a resposta social, a resposta popular, neste caso a reivindicacións obreiras. Recordar que o Tribunal Constitucional condenoume sin ter a ninguén que me acusase, porque quen facía da acusación particular tanto no xulgado de instrucción de aquí de Ferrol como na Audiencia Provincial da Coruña era a Fiscalía do Estado Español. Si que creo que esta final foi unha vendeta por parte do almirante e tamén non deixa de ser significativo ao final e unha demostración máis de que o Estado español mediante a súa xustiza e os seus xueces persiguen e intentan amedrentar e asustar a que tipo de persoas como é a CIGA ou como podo ser eu que non estamos na línea do que eles queren ditar. Ao final, aún creai unha angustia de saber que vai pasar, de saber que foi condenado injustamente e tamén de saber que nunca se atenderon as necesidades ou as reivindicacións das traballadoras, que recordo que eran 54 mulleres da limpeza do recinto militar. E claro, a elas non se lles fixo caso por parte do exército español e no seu nome do almirante, pero sí que tiñan tempo pues, para condenar. Non pensedes que é un precepto da época franquista ou que ven de hai 50 ou 80 anos. Este precepto é do Código Penal de 1995. É un precepto que ven a decir que o que ofenda a España, a alguna das súas comunidades autónomas, ou algún dos seus símbolos, con publicidade, pois será condenado a unha multa que se establece nunha determinada cuantía económica. Ben, pois a xueza aplicou, a lei, aplicou a lei dicindo que os feitos quedaran probados, condenou a Pablo a pagar unha multa de 1.260 euros. Contra esta sentencia cabía un recurso de apelación que fomos á Audiencia Provincial da Coruña. O máis salientable do que podemos sacar desta sentencia de Coruña, do magistrado ponente da Coruña, é que ven a decir que os militares que ali estaban se viron profundamente humillados co que había pasado. Cualquier intento de esculpar la ofensa a nuestros símbolos nacionales so pretexto del ejercicio de derechos fundamentales ou de ausencia de dolo específico está abocada al fracaso. Bueno, pois xa vimos que non era así. Na sentencia que se dictou polo Tribunal Constitucional, que foi no ano 2020, resulta que 11 magistrados, que son os que teñen que resolver isto de forma colexiada, decidiron por unha maioría de 6 contra 5 que non se lle debía de otorgar o amparo solicitado a Pablo. Dito isto, o que resolveu a fin de contas o Tribunal Europeo, devolverlle os 1.260 euros de multa que pagou
con intereses, falle un resarcimento económico que se chama unha satisfacción equitativa no argot do Tribunal Europeo de 6.000 euros, o que pode obter Pablo de todo isto, más que nada é moral, é dicir, é unha vitoria moral. Hai que loitar desde todos os frentes posibles para que este artigo do Código Penal, que é totalmente anacrónico, desde o meu punto de vista, saia do ordenamento xurídico.